A concelleira do Partido Popular, María José Rodríguez, estaba esta mañá moi cabreada co goberno de Lores despois de coñecer que hoxe é o último día de traballo da empresa Clece pro servizo de axuda ao fogar. Dende as filas populares pediron nesta xornada unha solución urxente pros usuarios deste servizo e tamén pros traballadores. Isto é vergoñento, vergoñento. Que vai pasar cos dependientes de Pontevedra? Que vai pasar con esas persoas? Quen vai ir mañán a atendelas? Que previsións son estas? O señor Raimundo saleu o venres, despois da nosa nota de prensa pedindo explicacións, saleu dicindo que xa estaban licitados os pregos. A día de hoxe, e aquí están as probas, aínda non están colgados os pregos na web do Concello. Como se pode mentir tan descaradamente? Paréceme o colmo que saian a dar explicacións de que vai pasar cos dependientes e coas traballadoras. Os populares denunciaron nesta xornada que o contrato pro servizo de axuda ao fogar non foi prorrogado o pasado mes de abril e a pesar de que a propia empresa xa amosara a través dun escrito o seu rexeitamento a seguir prestando este servizo. O PP suxeriu como solución de emerxencia a contratación urxente dunha nova empresa que se faga cargo transitoriamente deste servizo de axuda ao fogar.